Pois a 1:01 da tarde, aquí nos Estados Unidos, estou no meu despacho na Universidade en Martin, en Tennessee, pois, como cambiamos a hora esta fin de semana pasada, pois, nesta ocasión, o Bar Celeste sae por cuestións laborais, ademais vai durar simplemente 60 minutos, pero sae unha hora antes, son 6 horas máis en Vigo, por tanto, ás 7:02 da tarde noite, e xa temos no outro lado da liña cibernética os convidados de hoxe para falar dunha nova vitoria do Celta en Balaídos, 11 puntos dos últimos 15, en canto a números, o Celta vai a fume de carozo, pero habrá que falar tamén de outras cuestións que non serán simplemente os resultados, porque se só falamos dos resultados, pois non ten moito sentido facer programa. Imos analizar a situación do Celta, falando das cousas positivas, das non tan positivas, con quen? Pois, por suposto, con o meu amigo e cofundador do Bar, Fernando Rodríguez Estévez, que xa está perto do Estadio Municipal de Balaídos. ¿Qué tal, Antón? Buenas tardes para ti, para todos nuestros seguidores por todo el globo terráqueo, que cada vez somos más. Bueno, pues nada, feliz aquí de una vez más poder hablar de una victoria del Celta. Efectivamente, hablaremos también de luces y de sombras sobre el juego, pero bueno, contento porque se está confirmando lo que decíamos algunos al principio de temporada, que todo pintaba que no íbamos a sufrir y no vamos a sufrir, efectivamente. Sí, eso é verdadeiramente moi importante porque ese obxectivo primordial está prácticamente xa acadado e no centro da fermosa cidade de Vigo, un vigués distinguido que ademais é poeta, premiado en máis de dunha ocasión, en máis de dúas tamén, o meu pai Antonio García Teijeiro, celtista de pro, benvido ao Bar Celeste unha semana máis. Hola, Antón, hola, Fer, encantado de estar aquí. E, bueno, teño que decir que moi feliz a trayectoria do Celta en canto a puntuación. Creo que se está a facer un bo traballo a nivel global, pero que hai que axustar cousas e non hai que ser triunfalistas. Eu creo que estamos todos moi satisfeitos con 36 puntos. Bueno, quen o iba a pensar en algúns momentos desta trayectoria do noso amado club. Moi feliz, creo que temos o mellor adestador que podemos ter, porque cando hai un proxecto serio de canteira necesitamos un adestador que crea nela, porque considero que o equipo, pois, bueno, está sacando adiante os partidos, está, digamos que, collendo unha trayectoria, bueno, pois moi interesante, como dicías ti, 11 de 15, que poden ser máis, despois desos dos partidos que veñen a continuación. Pero sabes que eu non son triunfalista, que me gusta ver os resultados e, ao final, analizar. Pero, bueno, moi contento. Creo que neste momento non podíamos ter nada mellor que o que temos estos. Bueno, como hoxe é un directo bastante express, non sei, Antonio, se tes teijeireta ou se non a... Sí, teño unha teijeireta, non é moi longa, pero sí. Vale, pois teño iso en conta na programa. Exactamente, que para iso me acurrei. E, bueno, está por aí, Dinky tamén está por aí, se tedes algún comentario, pois deixadeo no chat e falaremos durante os vindeiros 55 minutos aquí no Bar Celeste. Rapidamente, Fernando, Antonio, cal foi a vosa lectura deste partido no que, de novo, o Celta comeza abaixo no marcador e despois, xa na primeira metade, consegue remontar. Fernando e Antonio, que pensades deste partido en particular? Parece que nos están mal acostumbrando, digo mal acostumbrando porque siempre o casi siempre nos empiezan golpeando, y nuevamente en este caso, pues bueno, aquí sí que hay un poco de, así como a veces no hay errores defensivos, en este caso sí que hay un poco de, bueno, pues de eficiencia defensiva, ¿no? Empieza todo con esa mal despeje de Marcos Alonso, que para mí es de los mejores y sigue siendo de los mejores jugadores del Celta, lo demuestra cada partido, pero efectivamente, bueno, pues en el gol se equivoca, no lo hace del todo bien, pero luego es el resto de la defensa, la que tampoco está demasiado alerta, ¿no? Se permite penetrar demasiado a ese jugador y empezamos otra vez con una bofetada en la cara. Es verdad que el partido
hasta ese momento tampoco estaba teniendo demasiado aliciente. O sea, no es de los partidos más bonitos del Celta. Últimamente lo estamos viendo. No estamos teniendo esa continuidad tan larga en el buen juego y nuevamente empezamos perdiendo, pero hay como una especie de, no sé si es por la dinámica que lleva el equipo, como de confianza en que se va a arreglar y bueno, realmente el gol que mete el Celta, el empate, bueno, y más bien el segundo gol, me parece un gol tremendo, o sea, un gol de una colaboración, de un gol coral, casi prácticamente. Sí. Vuelve a destacar Borja Iglesias, que hizo un trabajo espectacular, luego daremos las puntuaciones. Y luego, bueno, el primer gol del partido del Celta de Mingueza, que bueno, vuelve un poco a destacar, ¿no? El Mingueza que estábamos echando de menos, todavía lo echamos de menos, la mejor versión, pero bueno, por lo menos colabora otra vez con esa llegada a portería. A ver, la segunda parte fue bastante mala del Celta, digo. O sea, la segunda parte lo que hizo el Celta fue sufrir y supo sufrir, si lo queremos ver así, pero realmente la segunda parte, y eso que Claudio hace cambios, pero evidentemente la segunda parte es peor que la primera para mí. O sea, yo creo que en la segunda parte el Celta baja, el Leganés toma un poquito más de dominio y bueno, y nos dedicamos un poco a sufrir, no toda la segunda parte, pero sí en buena medida. Y bueno, también hay que saber sufrir, lo supimos hacer y 3 puntos que valen para, pues eso, para ir tranquilos y mejorar todo lo que hay que mejorar, porque hay bastante. El juego, ya digo, no está siendo ese juego tan continuo que vimos en la primera vuelta, pero está siendo el equipo muy, muy efectivo, ¿no? Y diría que práctico en algunas ocasiones. O sea que bueno, 3 puntos que yo creo que son más importantes en este caso que el juego, que no fue demasiado vistoso. Supoño que Antonio estará moi de acordo con algunhas destas cousas, non? Sí, evidentemente, creo que non hai... Bueno, eu estou moi de acordo con Claudio Giraldez cando dixo que un empate non sería injusto. El mesmo dixo, fixo unha certa autocrítica e a min pareceume moi interesante. Pero a min hai cousas que aínda non me gustan e é que non se pode sacar un centro do campo como que sacou outro día de inicio. Pero o Celta estivo lento, parsimonioso, sen ideas, moita horizontalidade, nada de verticalidade, foron moito máis verticais gracias a Juan Cruz, que é un xogador magnífico o Leganés. Fixeron unha marcaxe de home a home, individual, moi interesante, e a verdade é que o Celta, se teño que valorar o partido, xogou 20 minutos que estivo, pois, digamos que moi inspirado, foi o momento que meteron os 2 goles, pero hai 2 cousas que non me gustan. Decir, como non conseguimos unha certa continuidade se Beltrán xa estivo descansando hai 2 partidos. Xogou moi ben en Girona e agora volve ao banco. Para min, a media que puxo outro día, a verdade é que non me gustou nada, e así se demostrou, porque eses 20 minutos foron moi especiais, pero máis nada, non? Sinceramente, considero que non se pode estar cambiando tanto, porque ao final, se empezamos a analizar, empezan a estar frouxos os 4 centrocampistas. Dicir, Ilais non está no mellor momento. Parece que Beltrán tampouco. Sotelo a mí me ten que demostrar moito máis, ten moita clase, pero non é un xogador que marque liñas dentro do campo. E logo Damián, pois, bueno, empezou moi frouxo, lóxicamente, mellorou, pero non notas que estes 4 xogadores. Eu creo que hai un problema enorme con tanto cambio no centro do campo. A mí eso, sinceramente, non me gusta. Se me dirán se gañan partidos, hai puntos, vale, de acordo, pero a mí non me gusta. E logo outra cousa que non me gusta é como sai o equipo nos partidos. Saen lentos, saen despistados, saen sin tensión e sempre nos meten un gol. Facemos a broma de que é algo para que pique o contrario e logo gañarlle o partido, pero a verdade é que non me gusta e algún momento o equipo sufriu moito e puideron empatarnos o partido. Desgraciadamente non pasou, afortunadamente non pasou, bueno, que esteamos pedindo ahora como outro día contra o Leganés, con todos os respetos ao Leganés, que me pareceu un equipo moi interesante,
ben traballado, o que pasa que, bueno, claro, ten limitacións. Pois teño que decir sinceramente que a min o partido non me gustou, só me gustaron eses 20 minutos. Gustaron os goles do Celta foron moi bonitos. Bueno, segundo, se o marca o Madrid, están falando de xogo coral ou o Barcelona, como é o Celta, ninguén lle dá mérito, pero foi un golazo dunha calidade excepcional. Entón, iso, solamente esos lunes que non me gustan, pero que Claudio supoño que ten presente, pero bueno, creo que esa idea de cambiar 5 xogadores con relación ao partido anterior, decir, non sei se están todos ao final tan enchufados como se di, dende logo os do medio do campo, non, porque cando saíron, ademais, eu notei que non estaban demasiado, non sei, non digo implicados, pero polo menos moi centrados, non? Eu notei a Fran Beltrán, o primeiro balón que colle entrega ao contrario, e a Moriba topeino máis lento que nunca, non? Entón, bueno, esas dúas cousas non me gustaron, pero bueno, como di Fernando, sufrimos, gañamos 3 puntos, estamos aí, e cando digo estamos aí, quero dicir que hai que ir partido a partido, gañando puntos, asegurando que eu xa non dubido dela, non? A permanencia e seguir para arriba, sin objetivo. O objetivo é gañar o seguinte partido, e o que veña virá. Pero sin poñerse objetivos excesivamente grandes porque además con este equipo fora de casa non puntúa, é moi difícil, ou lle custa moito puntuar, é moi difícil. Pero bueno, gañamos 3 puntos, foi o mellor do partido, foron os 3 puntos. Yo concuerdo que... Sí, no, digo que concuerdo con lo de Ilais Moriba, O sea, creo que ha dado un bajón espectacular y ayer se le entró, no sé si es porque está con el Ramadán, que está más flojo, pero ayer estuvo... Está ben de atrás. Sí. Eu estou bastante de acordo co que di Dinque aquí de que probablemente meteu xogadores máis xoves neste partido, non necesariamente por falta de respecto ou algo así o Leganés, pero simplemente porque era un partido no que probablemente poderían ter máis oportunidades de xogar. Claro, Antón, pero ao final non temos... Dándolle minutos de certa importancia, non? Sí, pero ao final non temos un centro do campo recoñecible. Estamos cambiando continuamente. Notase moitísimo que non hai unha certa coherencia de xogo, porque cada partido é un centro campo diferente e hai cousas que non se solventan, non? Pero bueno, gañamos, non? É o importante, 3 puntos. Aí estamos. Sí, pero ademais, a min pareceme que é un partido no que, sí, o Celta xoga ben algúns minutos importantes, ademais, porque foi cando lle deu a volta o partido, o gol chegou nun momento moi adecuado, o gol do empate, que iso é realmente importante, marcar cando hai que marcar, e ademais un gol tamén fermoso o primeiro, pero o segundo foi unha verdadeira obra mestra de conexión entre as liñas, de xogadores que fixeron os movimentos correctos, e, bueno, Alfon, que para min foi un tamén dos xogadores do partido, ten unha resolución aí perfecta para marcar ese 1-2. Eu agardaba máis do Celta na segunda metade, despois de conseguir remontar na primeira, non? Porque ás veces o Celta cando remonta na segunda metade, pero é raro que lle marquen un gol na primeira e consiga remontar na primeira metade. Entón, eu agardaba máis do Celta na segunda metade e aí foi onde, pois, realmente a min me decepcionou, non, o equipo, porque eu agardaba máis da segunda metade e a segunda metade para min foi realmente mala, non deste Celta, porque o Leganés, de novo, con todo... Foi infumable, auténticamente infumable. A mí gustoume a actitude do Leganés, non? Porque eu agardaba un equipo máis metido atrás, que ia renunciar ao balón, pero non foi o caso. Tivo moito balón o Leganés, tivo mesmo ocasións de marcar goles, e na parte final, como dicía Antonio, o Celta case que estaba a pedir a hora, non? Non, sen case. Contra o Leganés. Estábamos todos nerviosísimos, además, porque estábamos viendo que un erro calquera nos íbamos a matar. Sí. La tendencia era el 2-2, o sea, claramente. Exactamente, sí. Se veía venir el 2-2. Está claro. Y es curioso que es verdad que el Leganés sale ya potente en la primera parte, sale presionando muy arriba, que no lo esperas, y en la segunda el Celta está digamos, fallón, pero no porque el Leganés haga nada. El Celta está fallón por sí mismo, o sea, comete errores no forzados de forma continua. No hay nadie, o sea, no es un equipo que sepa aguantar el balón,
intentar aclarar, no, el Celta comete un montón de errores en la segunda parte y no porque Leganés le fuerce a cometerlos, sino porque los comete porque está mal el equipo en esa segunda parte. Y de ahí el sufrimiento. El Leganés de repente cogía el balón y era muy rápido llegando arriba. Entonces, claro, ese era el miedo, ese fue el miedo que nos metieron. Y realmente, bueno, pues... E o medo, Fer, ademais, a facer faltas, porque claro, o Celta estaba perdido, faz falta, e a lanzar faltas sobre a portería, sabemos que a balón parado somos un desastre, no, además, que se ceden por tal, e te meten un gol e pum, todo o gozo nun pozo. Non sería injusto que conste empatar, pero bueno, estamos felices e ao final pues, nos abrazamos todos porque son 3 puntos que nos levan aos 36. Bueno, todo está máis preto. Bueno, para min, o máis importante, asegurar a permanencia, pero non baixar despois os brazos, sino seguir xogando partido a partido, como di o Cholo e din todos, pero intentando, ademais, bueno, pues gañar puntos e seguir dando a cara, que tamén servirá para que a xente nova pois se vaya, digamos que vaya medrando, pero vamos, yo creo que estamos todos de acordo porque hasta o propio Giraldez o dixo, non vai vir de aquí ninguén dicindo que, bueno, que foi tal, que non merecemos tal. Bueno, merecemos porque metemos 2 goles que son o máis importante. O fútbol. No, Giraldez ya dijo, con este nivel non nos da, non nos llega. Claro, non sei, non nos dá para qué, pero bueno, claro. Bueno, para competir en primera, imagino que se referiría, claro. Pues supoño que será iso, claro. Sí. Claro, a min a razón de que me decepcionase o Celta na segunda metade tivo que ver sobre todo non con que eu agardaba que o Celta rematase unha goleada de 4-1, 5-1, cousas así, pero sí que agardaba que tivese máis o balón, que o Leganés correse máis detrás do balón co Celta tendo posesión, e, bueno, que marcase o mellor un terceiro gol, que case que marcou, por certo. Pola tranquilidade, non? Pola tranquilidade, efectivamente, porque bueno, pues ese gol foi en fora de xogo, de novo por uns milímetros. Hai que acabar con eso tamén, Creo que Arsene Wenger estaba propoñendo a nivel FIFA que os xogadores... Bueno, yo no estoy seguro, de que eso sea bueno. No estoy seguro de que esa nueva ley sea mejor, pero a que estean fora de xogo quen realmente de verdade sobrepase a mí me parece que é moito máis xusto que te anulen goles por medio pé, por 2 milímetros o por un brazo. Que el jugador esté totalmente fuera de juego, entero, no lo sé, porque eso va a provocar a lo mejor que las defensas se pongan debajo del larguero prácticamente. O sea, no sé si favorece el espectáculo. Bueno, de todos os xeitos, sempre va a haber o problema de que ás veces por centímetros vai ser fora de xogo, non mesmo con esta proposta de Wenger, pero claro. Bueno, é parte da idea do fora de xogo. Realmente é bastante injusto que por un milímetro... Que por medio pé te anulen un gol. Pero, claro, é o problema desa lei, non? Do fora de xogo. Que pero es que la ley en sí... Claro. Es que la ley en sí es una ley muy precisa. O sea, aunque tú modifiques esa ley, o sea, el espíritu de esa ley es cuestión de momentos. De momento en el que toca el balón, el que pasa, y momento en el que cómo esté el delantero. Entonces, al final, aunque se proponga esa nueva ley, yo creo que la mecánica de esa ley es igual. A lo mejor hay menos fueras de juego, pero yo no estoy convencido. Eso seguro que hay menos, porque mira que se están anulando goles en xeral, unha barbaridade por agora a tecnoloxía por centímetros. Se un ten o nariz un pouco máis longo, xa é fora de xogo. Eu teria problemas para ese fora de xogo. Sei que non é eso, pero é a broma típica de algo que me parece un pouco injusto, pero bueno. Pero bueno, tamén houve un penalti que finalmente non foi, e aí temos un exemplo de como se pode utilizar ben o VAR, non? Porque o árbitro viu o que non era, e o VAR chamouno e tomou a decisión correcta. Sen VAR, hai un penalti que realmente non... É que o problema do VAR xa sabemos, Antón, xa levas dito ti dende sempre, todos os demais estamos de acordo. É como se utiliza, non é a ferramenta en si mesmo. Porque se ese penalti se o fan a un xogador do Madrid, claro, non o avisan moitas veces. Claro, a cuestión que era penalti injusto, un 0 e todo o mundo feliz, non? Non pode ser. Hai aquí un comentario, Antonio, de en absoluto para ti, con todo o seu aprecio. Di, fútbol moderno implica utilizar toda a amplitud de plantilla, por eso ahora nos va bien y nos seguirá yendo mejor porque hemos aplicado eso. A idea da amplitude
de plantel. Sí, pero hai moitas maneiras de facelo, non hai que de repente que cambiar todo o medio campo. De dous que xogaron outro día, de repente ningún, son os outros dous. Bueno, eu con todo o meu aprecio tamén en absoluto podo dicir que por moito fútbol moderno que haxa, é certo que hai que telos enchufados, pero hai moita xente que non está, porque eu vexo os 4 centrocampistas, sinceramente, moi baixos. Luis Enrique era máis sutil en eso de las rotaciones. Claro, sí. É que para min é como se ten que facer, como facía Luis Enrique. Pero Pois, bueno, neste partido o que sí está claro é que hai certos xogadores que saen moi reforzados, algúns non tanto, pero hai algúns xogadores que sí que saen moi reforzados. A min, por exemplo, o partido de Borja Iglesias pareceume excelente. Sí. Eu realmente teño que dicir que é certo que a mí me gusta Borja Iglesias como xogador e tamén como persoa, pero non entendo as tantas críticas que recibe por parte dunha parte importante do celtismo, como que é un tronco, como que non traballa, como que non fai, que non mete goles, etc. Home, pode ser que non meta goles, pero hai outras cousas que fai que pero son por que non mete goles, Antón? que no Por que non partido, mete que no goles? partido do Porque que estamos a él falar, está como unha foi un bolla dos mellores. aí. Claro. E abre ocos para que metan os demais. Cando dicimos que os goles do Celta están socializados, algo ten que ver todo ese traballo del. Poucas veces vemos a Borja Iglesias fallando un gol solo, como fallaba, se recordades o ano pasado, Larsen fallou goles diante do porteiro. O propio Viles que falla moito. Borja traballa para o equipo e ten moita visión do fútbol, porque fixo varias cousas de auténtico crack. Sacando vindo ao medio do campo, porque ten que vir ao medio do campo. Claro. E como tocaba o balón para crear espacios. Eso con unha calidade excepcional. Se ainda por riba queres que meta goles, meterá goles cando poida meter goles. Pero evidentemente, se non os mete ele, os mete Alfon, pois maravilloso. Se non mete ele, os mete Swedberg, pois maravilloso. Pero non é porque el non meta goles, es que está traballando moitísimo para os demais. É injusto o que está pasando con Borja Iglesias por parte de moitísima xente. Poderán decir moitas cousas. Traballa, fájase aí como un auténtico jabato e finalmente provoca, bueno, outro día non foi penalti, puido selo, pero non foi. Sería o terceiro penalti que lle fan. Por algo será. Cando pisa a área, por algo é. Entón, bueno, para mí tiene más valor todo lo que hace que pueda meter algún gol. O sea, tiene mucho más valor todo lo que está haciendo. Claro. A que meta un gol aislado. Sí. E Claudio sabe, o por eso confía nel, porque eu con Borja Iglesias, logo, evidentemente, haberá que ver se podía ser compatible con Pablo Durán ou non, depende de moitos factores. Pero Borja Iglesias fai un traballo que despois, cando saen os demais, aproveitan ese. Y es muy importante, que el hecho de no marcar a él no le desespere, porque hay delanteros que no marcan, se desesperan y juegan peor. Borja está encantado jugando con el Celta y para el Celta y de esa manera. Entonces, no lo ves desesperado por no marcar, lo que podría hacer que bajas el nivel. O sea, sigue haciéndolo bien, está contento y no está ansioso por no marcar. Por igual, esa es la mejor noticia, más allá de que le critiquen. O sea, él está feliz. Ya si marca, genial, pero no le está pesando no marcar, que eso es bueno. O sea... E esta creo que a palabra que acabas de dicir, ansiedade, é a palabra xusta, porque os dianteiros, como viven do gol en principio, móstranse ansiosos. E ese é o problema, porque se mostras ansioso, non te dá tempo a pensar, andas todo con premura, é un desastre. Borja non, sabe o papel que ten que desenvolver, sabe o que lle pide realmente o adestrador e faino as mil maravillas. Eu estou con el en todos os aspectos. E despois hai un xogador que fixo tamén un partidazo para min dos máis incisivos de todo o equipo que foi Alfon, non só polo gol que marcou, senón porque intentou moito, desbordou tamén en moitas ocasións. É un xogador que, ao menos neste partido, colle o balón e ten a portería entre cella e cella, non? Entón, penso que outro dos xogadores destacados foi Alfon, que fixo un partido realmente interesante en ataque, un partido moi incisivo en ataque, Alfon. Ya no es solo que marque goles, es que la sensación de peligro que genera, o sea, ya es mucho más que casi cualquier otro jugador no, pero que muchos de los que juegan ahí arriba. Yo es que ya me lleva gustando desde que empezó la temporada. Recuerdo el partido que hizo contra el Villarreal allí fuera de casa, me pareció uno de los mejores. Eso que fue un partido que perdimos, pero él ya destacó mucho en ese partido.
y bueno, luego estuvo pues eso, alternando suplencias con pequeñas entradas y al final pues se está consolidando como un jugador de ataques de los más importantes, ¿no? Y creo que no sé si acaba contrato ahora, pero bueno, se está hablando de que se está ganando la renovación a pulso, claro. Aí creo eu que é un acerto de Claudio, que sí que aí sí que move moito a dianteira. E iso fai que todos estean nun mellor momento. Cousa que non valoro e que non comprendo, que non me gusta, simplemente, cos centrocampistas. Aí sí, aí o mismo sae Alfon, que sae Suedberg, que sae Pablo Durán, por suposto o Panda, sempre en mi equipo, como Didín, que eu tamén penso o mesmo, e sucesivamente. Quero dicir que son xogadores que ademais son moi dinámicos, moi veloces, e que teñen a portería entre cella e cella, como decía Antón. E é certo, porque ás veces hai que tirar e non se tira, é unha pena, non? Por iso digo que a mí me gustan as rotacións como as fai na parte dianteira, pero non me gustan as rotacións do medio do campo. A min gustoume ver que voltaba o 11 Iago Aspas, pero estades un pouco preocupados por Iago Aspas porque non fixo un dos seus mellores partidos, non sei se está con problemas físicos, non sei se está fora de ritmo, pero esta parte da tempada de Iago Aspas está a ser un pouco máis baixa, ou non? Sí, pero bueno, sigue siendo el que vuelve a echar una mano abajo cuando está la cosa bloqueada, o sea, sigue siendo el que desatasca, luego puede estar más o menos preciso, pero yo lo sigo viendo como el rescatador del Celta cuando no fluye la cosa. Y este partido fue un ejemplo. O sea, Iago Aspas en la primera parte se le vuelve a ver, pues eso, en medio del campo, intentando echar una mano, un poco como Borja también, que también lo hizo. Y yo creo que, bueno, es verdad que, hombre, igual no está a su mejor nivel, Iago, pero creo que el equipo en general, salvo excepciones esta temporada, funciona mucho mejor con él, ¿no? Y ya esta vez lo puso de titular. O sea, ya veíamos que Iago estaba entrando de suplente, pero esta vez ya fue titular y una horita creo que le dio. Evidentemente no fue el mejor Iago Aspas, pero sigue siendo necesario, ¿no? en este equipo. Para mí foi un dos peores partidos que fixo Iago Aspas últimamente nesta temporada. Hai que comprenderlo todo un pouco, pero a min gustame Iago Aspas no campo, despois que o quite e tal cual, para mí gustame velo aí. Non sei, sempre ten algo, lo que pase de tacón que lle dai a Borja, pues claro, por ejemplo, o segundo gol, pero logo Borja tiña que pasar como pasou o balón, claro, sí. porque outro dai o contrario, non? E realmente eu creo que necesita coller un pouco de confianza, que hubo aí esta lesión que o deixou un pouco fora de punto, a súa idade creo que lle custa moito máis recuperar. Bueno, ten que xogar un pouco. Gustoume que o sacase de cara, porque xa se estaba falando que se estaba retirando as malas linguas, sabes que sempre hai que sí. Que o están retirando de tal. No, a mí pareceme que el con Claudio debe ter moita conversa e debe ter certos plans porque xa é maior, el desgástase moito no campo. Porque non é un xogador que este por aí parado e de cando en vez recibe un balón, non. É un tío que baixa, un tío que corre, un tío que abre liñas. Claro, é unha persoa así. Entón, a min personalmente non me gustou o partido outro día, pero comprendo que Iago ainda ten que coller a forma de antes da lesión, porque creo que as lesións, as idades, son todo, ralentizan todo un pouco a recuperación. Xa dixo Fer, ademais, que el pensa que vai xogar unha tempada máis. Esta é así. Hombre, está renovado. O sea, está renovado. Sí. Pero quero decir que él pensa que esa vai ser a derradeira. Yo creo que sí. Yo creo que se va a terminar. Claro. Pero bueno, claro, como él no despeja las dudas, o sea, porque él, claro, él por si fuera por él jugaría toda la vida, yo creo que esta temporada es la siguiente y ya, pero bueno, es una intuición mía, luego veremos a ver dónde acaba. Eu creo que é un tipo inteligente e sabe cando lle chegará o momento, él non se vai arrastrar, eso está claro, é un símbolo do celtismo, é o xogador que todos queríamos ter no equipo, pero sempre que está no campo sempre se espera algo dela. A min é que cando non está, sinto, ainda que non sexa real, non, pero sinto unha certa orfandade.
Sinto o efecto. Cando marchou o outro día, e estamos sin Iago, vale, e facendo un partido pois frouxo, non? A verdade. Pero ese carácter que imprime, esa seguridade que lle dá aos demais, non sei. Y el equipo rival está muy pendiente de él, aunque él no esté en su mejor momento, el equipo rival está que vaya nudo que lle fixo Tapia, E no gol precisamente Tapia iniciou a xogada e fixo un quiebro e deixou no total. Pero bueno, él non está para cortar balóns aí de arriba. No, claro. Por certo que escoitando outro día un dos programas en YouTube do xornalista Miguel Quintana, que por certo me parece un dos máis válidos xornalistas deportivos que hai en España, criticaban moito, pensei, a Carl Starfelt, casi poñíano como un dos peores centrais da Liga. Eu penso que os xornalistas hoxe en día teñen que falar continuamente, teñen que falar tanto, estar nas redes sociais e tal e cual, que como non saben de todos os equipos, ás veces falan de oídas. Como é posible que alguén diga de Carl Starfelt que é un dos menos interesantes ou un dos peores centrais da Liga? Foi o mellor da defensa outro día. Non ten ningún, especialmente mellor que Marcos Alonso. O mellor do Celta tamén, non? Non podo entender. Eu non li esa crítica, non? Pero lendo ás veces, por exemplo, ás veces por curiosidade, busco en Marca a ver se consigo as puntuacións. Miña naiciña querida, ás veces digo, este tío non viu o partido, pero seguro, ademais. Hombre, a mí me pasa, lo grave es que me pasa a mí con el Faro de Vigo, que eso sí que es grave. O sea, que yo vea puntuaciones del Faro de Vigo que digo, madre mía, qué partido vio este periodista. Pero bueno. Tamén. En fin, sí. En este último tamén. Así que, bueno, por iso digo que tipos, por exemplo, colles dous periódicos, xa se Marca, porque son os que máis chegan. E colles o Faro de Vigo, os tres, e non se poñen de acordo en case nada. Todos se poñen de acordo outro día, porque creo que non hai ser moi cego en ver que os dos mellores xogadores do Celta foron Borja Iglesias e Alfon. Aí estaban bastante de acordo todos. Pero demais, é impresionante. A un tío lle dan dúas estrelas, por exemplo, e a outro lle dan unha, cando casi non xogou. Igual que me pareceu o premio da afición do mes pasado darllo a Fer López, que me pareceu tamén un pouco de decir, bueno, a ver, a que vai isto, non? Porque, bueno... Claudio dijo que era demasiado pronto. Hombre, es que eso ve calquera, pero, bueno, a xente volvese tola, como son os aficionados, pero realmente, como Fer foi o mellor xogador do Celta no mes de febreiro, que iso é alucinante. Lo importante es que Fer López no se lo crea y no se despegue del suelo, claro. O sea, ese es el trabajo que tiene que hacer ahí Claudio Giraldes, ¿no? O sea, que lo está haciendo muy bien Fer López, pero que no se despiste por estos premios, ¿no? Que al final... Pero si non xogou ningún partido inteiro. Ya. Foi o mellor xogador do Celta no mes pasado del premio Estrela Galicia. Eu quedei alucinado. Sí. Bueno, pode haber un pouco de mercadotecnia tamén nalgúns deses premios. Bueno, non sei, pero aí... non sei, pero... hai xornalistas que ven o fútbol dunha maneira tamén moi... Podemos ver iso tamén como a grandeza do fútbol, ¿no? Que cada un ve o fútbol dun xeito diferente e despois tamén parte da grandeza do fútbol é que, por exemplo, o Liverpool gañe un partido fronte, penso que foi o PSG, no que prácticamente non tirou a porta, pero claro, hai que marcar os goles, ¿no? Claro. Pero de todas formas, todas as puntuacións dos xornalistas debían ter un pouco máis de cuidado porque fan cousas que non son normais. Eu creo que non se fixan os xogadores, creo que van aquí a nivel global, eso, aquel tal. Moitos non se fixan. Porque cando o Celta xoga fora, pois o tipo non coñecen máis que tal, a outro. Non ven os partidos, sí. Pregunta aquí en absoluto. No, digo, e todo isto ven isto ven ao que decías ti dese Miguel Quintana. Pero a que saiu Starfelt? De que falaba ese tío? Estaban falando de diferentes centrais da Liga e, bueno, Starfelt puxeron como un dos peores, case, que prácticamente. Penso que non foi o propio Quintana, pero algún dos seus colaboradores. Pero que eu penso que ás veces hai que falan... En que programa, Antón? En que programa? Penso que era un programa que escoitei en YouTube que penso que era un que fai o propio Quintana na súa propia canle de YouTube. Pero bueno, simplemente dicía iso porque a mí me parece que Starfelt tamén foi un dos mellores xogadores. Para mí o terceiro. Contestándolle en absoluto, eu creo que se está exagerando
exagerando, digamos, a aportación o achegamento, as achegas que ten Fer López actualmente. Creo que Fer López é un xogador de futuro, que pouco a pouco pode ir entrando, e que ten peligro de endeusamento, pois posiblemente sí, aínda que si ele é sensato, sabe moi ben, e creo que cal audio está aí para que non se endiose demasiado. Pero a verdade é que creo que se está exagerando un pouco con el. Non como gran xogador que pode ser, sino como o que é actualmente. De momento é un xogador de minutos, a mí me preocupa, Antonio, residuais. Claro, a mí me preocupan esas cuestiones de o próximo Aspas, o próximo tal, o próximo... bueno, es que esas son cousas que sempre meten unha presión innecesaria a xogadores xoves como pode ser Fer López ou calquera outro, ¿no? Claro, claro. É un xogador que a mí me encanta, pola calidade, porque se ve que é moi elegante. A mí me gustan os xogadores elegantes. É un tío que ten, un rapaz que ten disparo a porta, o que pasa que aquí non se atreve aínda de momento. Entón, terá que ir fogueándose pouco a pouco. Sí, creo que ten moita calidade, pero vayamos pouco a pouco. É que eu son moi prudente, porque xa vin como se estragaron moitos xogadores que prometían moito. Cantos escoitamos dicir el novo Messi, o novo Messi, o novo Messi? Moitísimos. E de momento non hai novo Messi. Sí, yo a ver, coincido que es un jugador de futuro, Fer López, efectivamente, sí, pero en esos minutos que tú llamas residuales, Antonio, ya está aportando. O sea, ya, de hecho, en algunos partidos grises, él fue el que puso un poco la luz en el ataque. Entonces, bueno, eso ya es una muy buena señal. Quiero decir, sí que está ayudando, pero no está ayudando como un jugador hecho. Efectivamente, no, porque es muy joven y le queda mucho. Ahora, que tiene buena pinta, claro. Xogou pouco, ademais, Fer, xogou pouco. E outro día non o sacou. Y tuvo la mala suerte de la lesión contra el Mallorca, si no hubiera jugado bastante más. En absoluto, estou de acordo contigo. Starfelt é dos mellores centrais da Liga. Dos mellores centrais que últimamente dos mellores centrais que últimamente tivo o Celta. En unha progresión importante nesta tempada, porque pasou por altibaixos, pero está agora en franca progresión. Falando rápidamente de sensacións, Antonio, Fernando, eu non estaba no estadio, evidentemente, vino pola televisión ás 7 da mañá, pero gustaríame saber como se sinte Balaídos sen a grada de gol. Eu creo que, desde o punto de vista anímico, non se notou. No. Sinceramente, eu creo que o público é eléctrico. En Balaídos é unha maravilla. É unha maravilla. Balaídos, o ambiente de Balaídos é realmente excepcional. Que hai unha electricidade maravillosa, un ánimo perenne, constante, e sinceramente considero que esa é a base, moita da base de que o Celta remonta os partidos. É a base para min. Non sei, para min non se notou. No, el impacto fue más... O que sí se notou, Fer, é que solamente viñeron 17.000 persoas. Entre o mal tempo e agora. Sí. As 2 da tarde non é unha hora para ir ao fútbol. No, el impacto fue más visual, porque yo la verdad es que me quedé así un poco impactado cuando vi la grada sin asientos. Eso sí. Que ya los han quitado todos, los asientos está todo como antiguamente, todo de cemento. Que de ánimo, es decir, el ambiente sigue siendo el mismo, la gente que estaba allí se ha movido para el resto de gradas, pero efectivamente bajó un poquito la afluencia, ¿no? Un poquito no, 4.000 personas menos, 5.000. Sí, pero bueno, ya hubo partidos a las 2 con más gente, o sea, yo creo que este partido fue, claro, el mal tiempo no ayudó, efectivamente. Y entonces, bueno, pues son partidos que ya llevamos 3 a las 2 de la tarde seguidos. Y el que viene volverá a ser a las 2, luego hablaremos de él. As 9 da noite, un luns. Sí, el de Balaídos, sí. Y nada, quería hacer dos apuntes breves sobre 2 jugadores concretos. Tapia, quería hablar de Tapia, es decir, no sé qué pasó con Tapia, pero vamos, Tapia parecía Maradona el otro día. Yo dije, basta que venga Tapia de visitante, hizo 2 o 3 jugadas él solo, que dije yo, esto no lo hacía con el Celta, pero vamos, ni por asomo, o sea, fueron 2 o 3 arrancadas que se fue de 2 o 3 tíos, así como que no quiere la cosa, que dices tú, pero vamos a ver, ¿quién es Tapia? ¿Y quién era Tapia y quién es Tapia? ¿No? Entonces tú, basta que venga a jugar contra el Celta para que de repente destaque, ¿no? Y otro jugador que no está, y del cual el otro día ya hablé un poco, y que realmente no estamos lamentándolo, es Dubicas, ¿no? Vuelvo a decirlo, el Celta marcha perfectamente sin Dubicas, y creo que personalmente a Dubicas, creo que muchos minutos tampoco le están dando en la Liga Italiana, por lo que me cuentan. A mí, quero falar rapidamente de Tapia, pois sei que Antonio quere dicir unha cousa, pero a mí parece que con Tapia
hai bastante injustiza tamén no celtismo, porque eu penso que hai moita xente que o critica por as razóns de xogar co seu equipo, con que se borraba ás veces dos partidos. Pode ser certo que iso teña parte de realidade, pero penso que iso non tapa o grandísimo traballo que fixo Tapia cando estaba no seu bo momento no Celta. Eu ver que asubiaban a Tapia unha parte do escoitou bastante na televisión, a min realmente non me gustou absolutamente nada. No, a mí tampouco. Eu pareceme ben que a xente se exprese como desexe expresarse, pero ese xeito de expresión contra un xogador como a Tapia pareceme a lo menos injusto. Injusto absolutamente. Tapia, bueno, ninguén pode tamén dubidar. A min é que Tapia era un xogador que me gustaba, que non foi aproveitado en condicións, que tivo épocas fastidiadas, que tivo lesións, que tivo a selección, todas estas historias, vale, pero tamén tivo a selección Mingueza e ninguén parece que debe dicir moito máis. Eu o que digo é que Tapia é un xogador magnífico para este tipo de equipos, claro, para equipos como o noso, que aquí deu moitísimo máis do que parece. Sí, do que parece. E que se lle fixo unha campaña negativísima cando foi o tema da posible renovación. E a min iso é o que a xente que non pensa moito máis, pois se deixa levar por iso, non? Eu aplaudínlle. Pois eu si, eu aplaudín, cando se retirou, aplaudín, pero realmente hubo demasiados asubíos e a min iso Sí, lo que pasa es que también te digo, fue más al principio. Sí, fue más al principio del partido, luego se fueron diluyendo, pero al principio del partido sí que... pero cando retiraron, vale. Non se foi medio retirado, a xente asubiu moitísimo. É moi doloroso, dende logo, que un xogador que con todos os defectos, con todos os seus defectos, é un xogador que deixou moito aquí. E claro, foron dicindo conforme daba patadas. Deu, sí, 2, 3 patadas, pero eso tamén as daba no Celta. Claro, hai que dicir. Está defendendo o seu equipo, punto. E aquí le sacaron tarjetas amarillas, tarjetas rojas, o sea, que aquí Tapia... Todos, claro, porque é así. Pero non se mereceu en absoluto ese asubío de moita xente, non de todos, porque hubo quen lle aplaudiu tamén. Sobre todo que hai que valorar que, aparte de lo que dio en el campo, fuera del campo, yo siempre lo digo, hay jugadores que pueden ser muy buenos en el campo, pero fuera del campo dejan mucho que desear por sus formas. Y él ahí fue un caballero, o sea que tanto dentro como fuera, nada que reprocharle a Tapia, vamos. No. Nada, no, realmente. Totalmente. Bueno, le vamos... Pois quedan máis ou menos uns 15 minutos, porque eu teño que ir dar clase en 15 minutos e hoxe, xa dicía ao comezo, que por cuestións laborais mañá non podo emitir, entón hoxe pois facemos un programa express, así que, bueno, agora falamos da porra, pero primeiro as puntuacións dos xogadores deste partido. Non sei se Antonio, Fernando, se estedes preparadas ou non. Eu teño moi claro. Así, eu tamén as teño moi claras, sí. Pois veña, Antonio. Pois para min un punto para Cal, vou facer como Fer, vou empezar dende abaixo. Un punto para Cal Starfelt, ese malo, según os periodistas de Madrid, son periodistas de Madrid que son os que máis saben de fútbol, por outra banda, Os periodistas de Madrid son os que máis saben de fútbol. Non, son os únicos que saben de fútbol. Logo, 3 puntos para Alfon e 5 para Borja Iglesias. Casi clavaste. Eu pensaba en darlle 3 a Borja e 5 a Alfon, é que me lo puñan moi complicado. Pero bueno. Sí, porque os dous fixeron un partidazo realmente. Sí. Yo moi parecido. Pero os dous moi ben. Fernando. Muy parecido, Antonio. 1 punto para Alfon, 3 para Starfelt y 5 para Borja Iglesias. Sí, realmente que eu teño máis ou menos o mesmo. Eu vou darlle tamén os 5 puntos a Borja porque gustoume moito, sobre todo, a mí me gustou moito como Borja xogou en diferentes aspectos do xogo, non? Por iso os 5 puntos para ele e non para Alfon, que leva os 3, porque Alfon xogou moi ben, pero sobre todo no que ten que facer, o ataque, o desborde, o gol, que foi magnífica a resolución do gol, a definición. Magnífica. Que tivo. E despois Starfelt tamén pareceume moi importante aí atrás. Marcos Alonso tampouco fixo un mal partido, pero como tivo ese erro, pois non pode estar por enriba de Starfelt neste partido, así que
Starfel 1 punto, 3 Alfon e 5 Borja, coincidindo con Antonio. Non falamos disto, Antón? Que non falamos, non? Porque esta fin de semana non tivemos moita oportunidade de... Discrepo do que di Jorge Tizón. Para mí, discrepo totalmente do que digo, pero respeto, por suposto, a súa opinión. Bueno, en absoluto di por aí que a mí me falta información para discutirle eso. Hai gente que tiene una información que non sei de onde la saca, yo non se la puedo discutir, pero vamos. Para min tamén teño que dicir que Tapia fixo un bo partido, pero non penso que sexa especialmente porque estaba xogando contra o Celta. Que eu non vexo os partidos do Leganés, non sei como xogou noutros partidos desta tempada. A min pareceme que foi un dos mellores. Dende logo, mira, moita rabia non tiña, porque antes de empezar o partido xusto, cando os equipos xa estaban casi formados, foise ao banquiño do Celta, deulle unha aperta a Claudio, deulle unha aperta ao médico, deulle unha aperta a outro compañeiro máis e tal e cual. Iso non o fai ninguén, eu nunca vi. Despois do partido tamén. Despois do partido xa distinto, pero antes do partido foi ali, porque me fixei eu, e iso non o vin facer nunca ningún exxogador do Celta. Despois sí, pero exxogador do Celta. Despois se abrazou, tal o que sea, pero antes do partido, a piques de que asudase o árbitro ao principio, tivo ese detalle maravilloso que indica que un tipo, como decía Fernando, dentro e fora do campo. Eu respeto moitísimo, teñolle a garimo, a verdade. Pois deixade os puntos nos comentarios, non no chat, bueno, por debaixo eu irei tamén actualizando as clasificacións e todo iso. Non temos agora tempo para falar diso, pero que sí teño que dicir é que antes de falar do vindeiro partido, no que ademais Fernando vai estar presente no propio estadio, de novo... En la grada celtista, conseguí un hueco en la grada celtista. Porque conseguiu a entrada do Celta. En que vas, Fer? En que vas, Fer? En mi coche. Bastizó. 4 horitas, es un viaje. Bastizó. Sí. Pois no partido anterior, 2-1, gaña o Celta fronte ao Leganés e houbo 3 acertantes, ningún deles con goleador, polo que teño aquí anotado. Miguel Muras, Tino Vaz e a nosa colaboradora Susi Bugallo, que dixo 2-1 e tamén consigue o punto. Valladolid, hai moita xente que di perfecto está o terreo para unha celtada. Eu quero ser máis optimista porque, dende logo, o Valladolid está nunha situación realmente terrible e o Celta chega, penso, en bon momento, pero claro, o Celta xogando fora da casa. Fernando, Antonio, que agarrades de ese Zorrilla? A ver, aquí se da, por una parte, eso, jugando fuera de casa. Ya no somos el equipo fuera de casa que éramos hace unas semanas, también hay que decirlo. Pero luego hay que decir, el Valladolid, yo lo vi, el partido de este fin de semana, tiene muchas deficiencias, pero muchas. O sea, realmente yo creo que el Celta, a poco que esté en el partido concentrado al 100%, el empate lo saca seguro. O sea, es que el Valladolid realmente, vale que estaba jugando en Valencia, que es un terreno complicado, pero no le ves realmente ni una mínima consistencia. O sea, realmente es preocupante. O sea, es preocupante la debilidad de este equipo. Ya la mostró en la temporada, esta temporada al principio, cuando le tocó jugar en Vigo, que fue muy al principio de temporada. O sea, el Valladolid dejó una imagen muy mala. Era principio de temporada, no sé si era jornada 6, 7, etcétera. Pero ese partido, que estábamos todos como arrancando y cada uno ajustándose, el Valladolid en aquel momento, o sea, dio mucha lástima. Tampoco es que le barriéramos, porque aquí no le barrimos, pero la imagen del Valladolid fue lastimosa aquí, ¿no? Y el otro día vi un poco del partido contra el Valencia y tremendo, ¿no? incluso pudieron aprovechar ese empate con el 1-1, pero luego cometieron un error muy grave en el gol, en el segundo gol del Valencia, que es realmente evitable. Hay 2 defensas contra un delantero, por muy grande y por muy hábil que sea el delantero, yo creo que hay que ser más contundentes, ¿no? Entonces yo creo que se junta que el Celta está creciendo fuera de casa con esa debilidad. Es decir, yo tengo la esperanza, espero no ser gafe estando en la grada de Valladolid, tengo la esperanza de que mínimo un empate saquemos. Pero claro, hemos visto muchas cosas nosotros tres de este Celta y claro, no puedes poner la mano en el fuego por nada ahora mismo. Pero bueno, yo veo un partido realmente
digamos, intenso en cuanto a que la afición va a estar a tope con el Valladolid, y un Valladolid que se va a querer comer hasta la última hierba, pero creo que el Celta, si está medianamente concentrado y no se deja llevar, mínimo el empate, yo creo que lo tiene. Que non sei cantos seareos do Valladolid estarán no estadio, porque van bastantes poucos últimamente, Antonio. Eu creo que o Valladolid, sinceramente, creo que é o peor equipo que hai en primeira división neste momento, e ademais é un equipo absolutamente desanimado. Sí. Porque eu sempre digo que as cousas da directiva logo inciden, os problemas do club logo inciden no comportamento dos xogadores, no rendemento dos xogadores. No día a día, nos partidos tamén. En Pucela levan moito tempo con moitos problemas, que se Ronaldo quere deixalo, que se non sei que problemas, un adestrador, outro adestrador. Bueno, é un equipo desquiciado. Por eso, é un equipo desquiciado totalmente, un equipo que vai baixar seguro, porque é imposible que agora, o que decía Fernando de que o biches 2 partidos os 2 fora de casa, pero que é distinto na casa que fora de casa. Na casa, ao mellor, pois dá un resultado un pouco mellor porque xoga na casa, non? Sí, sí. O Celta é certo que o Celta está medrando fora da casa, bueno, conseguiu aí 2 empates importantes. Sí. Hombre, a verdade, eu creo que o Celta non debe perder en Valladolid. Para min, se o Celta perde en Valladolid, é unha decepción horrorosa. Sí. E digo que é unha decepción horrorosa porque se supón que un equipo de 36 puntos ten que superar a outro que non sei o que ten, se son 17. 16, creo, me parece. 16 ou 17 por aí anda. Entón, eu considero que efectivamente o Celta ten que seguir moi mentalizado, non pode deixar, non van remontar, é dicir, hai que deixarse de tonterías que nos marquen o primeiro gol. Hai que dar primeiro golpe, hai que saber estar despois e non renunciar ao ataque, e xogar con moitísima cabeza, con certa intensidade e marcando moito aos xogadores que poidan ter máis ou menos perigosos, que eu xa non sei nin quen son neste momento, porque vexo un equipo bastante... Uno de ellos está sancionado, que es la Tasa, o sea que... La Tasa, efectivamente, non pode xogar do partido outro día, efectivamente, non? É un equipo duro, que pelea, pero, bueno, a ver se o Celta é capaz de impoñer a súa calidade e o seu concepto digamos, táctico, non? Eu creo que a oportunidade extraordinaria de sumar 3 puntos, recibir a Las Palmas outra vez para intentar outros 3 puntos, e xa, pois, conseguir unha puntuación maravillosa que nin soñábamos ao principio de temporada, de verdade. Sí, pois, bueno, como non temos tampouco moito tempo, porque en 6 minutos teño que ir dar a miña próxima clase e queda todavía Tejereta Antonio, imos rapidamente coa porra, que a deixen os ouvintes tamén na parte de abaixo do programa, do vídeo, e despois irei contabilizando todo. Eu vou dicir 0-2. 0-2 con goles de Alfon e de Borja. Aunque non sei se vai xogar Borja de cara ao eu rompendo coa meu pesimismo fora da casa, vou dicir Valladolid 1, Celta 2. 1-2 e robaste. Vai ser a única vez que o diga, porque como me fallen xa, entón xa non che digo nada, non? Pero sí, goles, pois eu creo que vai marcar Pablo Durán un gol. Moi ben. Vai marcar outro gol el Panda. Moi ben, perfecto. Fernando, 0-2, 1-2. Queda para ti. Vamos a poner 1-3. Vamos a forzar ahí el optimismo. Voy a decir Pablo Durán, Borja Iglesias y Iago Aspas. Alguno acertaré. Pode ser. Agardamos que o que acertemos sexa ese 2 na quiniela para que o Celta leve os 3 puntos e xa sume eses 39 que, como di por aí Vicente Javier, que bueno, serían 39 puntos, pois sí, sería magnífico. E agora, Antonio, para que non quede aí pouco tempo, rematamos, se queres, coa túa teijeireta, que para iso a tes preparada por aí. Non ia facer, pero se dicen, bueno, mira, vou a facer e xa está. E di así, xa o sabemos e témolo claro. O fútbol é un negocio, pero como tal negocio cada vez se ven máis as injustizas e as diferenzas entre poderosos e modestos.
Que o fútbol moderno dependa das televisións é unha triste graza. Vemos como os horarios dos encontros son cada vez máis irracionais. Non pensan en absoluto nos espectadores. E son os equipos máis modestos os que sofren as consecuencias. Todo en base á maldita televisión que prima os grandes sobre os demais. Bochornosos os horarios que sofren o Celta e algúns clubs máis. Por exemplo, o Mallorca, que tamén está bastante castigado. Faise insoportable. Pero claro, os clubs viven da pequena pantalla, ou iso din, distribuindo os repartos televisivos dun xeito que abochorna. O poderío económico é un dos factores máis importantes neste fútbol, dos nosos pecados. Os dereitos de televisión son unha axuda principal. Sen embargo, ese reparto non é xusto nin equitativo e beneficia, como non, os equipos máis fortes da competición. E na nosa liga, a desigualdade é aínda maior que nas outras competicións europeas. Segundo os datos da temporada pasada, os 3 equipos que máis diñeiro recibiron foron o Barcelona, 153,8 millóns, Real Madrid, 151 millóns, o Atlético de Madrid, 120 millóns con 10. O cuarto, fixádevos ben, o cuarto é o Sevilla con 73. E o Celta con 49,17. Terribles diferenzas que indican a injustiza deste negocio. Así é moi difícil competir. E remato cunha referencia ás outras competicións europeas. Diferenza do primeiro ao cuarto. Na Liga 90 millóns de diferenza. Serie A 19. Premier 13 millóns de diferencia entre o primeiro e o cuarto e a Bundesliga 13,4 do primeiro ao cuarto. Pero fixédevos agora do primeiro ao último. Na Liga, 119 millóns de diferenza. Na Serie A, 59,9. Na Premier, 79,9. E na Bundesliga, 61,5. Que lles parece? Os poderosos, máis poderosos ano a ano. Os máis modestos, máis desiguais, ano a ano. Como se pode competir deste xeito? Horarios peores, incomodidades aos seareiros, presenza nos medios de comunicación ben diferente, trascendencia nas arbitraxes, favoritismos nos despachos e fútbol. Un reflexo da sociedade. Desigualdade. Os ricos máis ricos e os pobres máis pobres. Así é o mundo no que vivimos. Pois aí queda a reflexión de Antonio e, bueno, estou totalmente de acordo porque os horarios realmente son verdadeiramente desastrosos. Eu non, xa o dixen outro día, non entendo que interese pode ter, por exemplo, en China ou en Australia ou nos Estados Unidos un partido pois como o do Celta Leganés realmente, porque a xente que aquí ve o fútbol español ve o Madrid ou Barça e con moito Atlético e pouco máis. Despois estamos os que somos do Celta, do Leganés, que vimos por aquí, entón sí que vemos, pero bueno. Moi de acordo co que comenta Antonio, daría para un programa enteiro poder facer isto, pero teño que rematar o programa para ir dar a miña clase e quero facervos unha pregunta rápida de sí ou non, porque Scully, en o que antes era Twitter, agora Xe, pois preguntou que pensades, chegará o Celta os 50 puntos este ano ou non? Yo digo que sí. Antonio? Eu quero pensar que sí tamén. Eu tamén quero pensar que sí e digo tamén que sí. Fernando, Antonio, moitas grazas por estar aí, grazas pola teijeireta e, bueno, tengo que sair a fume de carozo, pero sempre un placer tervos por aí. Un placer, Antón, xa sabes que aquí estamos. Encantado de estar con Fernando, que hoxe non discutimos porque él sabe, Fernando, que nos queremos moito, que eu quero moito. Siempre sí. Te mandaré imágenes, ya que non me acompañas, te mandaré imágenes de Pucela. Pois, Fernando, boa viaxe a Pucela e xa falaremos despois do partido. Pues muchas gracias. Pensé que la pregunta de antes iba a ser más difícil, si vamos a ir a Nueva Europa. Ahí ya dudo más, pero 50 puntos sí que llegamos. Era sobre os puntos. A 50 sí que... Todo depende de estos dos partidos que veñen agora. Sí, claro, también es verdad. Sí, sí. Pues nada, un placer como siempre para estar aquí con los dos y nada, decir como siempre que nos pueden escuchar en YouTube, en Spotify, en Facebook y en iVoox.
y ahí estaremos, como siempre. Un abrazo para los dos y ahora con el berro celeste, vamos. Sí, gracias a todos os ouvintes por estar aí. Sabedes quen sodes, así que non vou repetir, porque ademais non teño tempo para facelo, pero iso sí, imos co berro celeste, deixo vos o balón botando, a Antonio e a Fer e a todos os demais que estean por aí, como sempre, o de sempre. ¡Hala! ¡Hala! ¡Celta! ¡Celta! Yo no máis curto porque tes que marchar, Antón. Ata logo, ata a vindeira semana.